e de Méndez Ferrín eh, do libro Era na selva de Ens moitas vagadas fixen volta no meu cerebre e pergunteime contra a corrente das cousas eu Deus que son e sin resposta matinei formas un escuro verme lamecento con atavíos sin senso la pela botóns por todas partes e por dentro olládeme por dentro xa a ledicia morreu a tafegada, xa soio o longos chaus estes as chairas negras baixo o ceo gris. O vento xeado, a pasar século e século, deixou a chaira erma, sen erva e sen as imensas readas de búfalos. Agora eu son sen lleiro eterno, o cabaleiro de cabalos negros en soma tráxica, como o vento a pasar na fría noite. Agora son un tolo xenete de tifóns, galoupador de gándaras esquivas, amigo de morcegos e máis hai deus de arañas. Cando chego o lar na amañecida, xazo lonxe do sol meio esmagado. Moitas vegadas preguntei me iso, quen son eu? E a resposta só foron tachaduras.